O Pazo de Quintáns acolleu a primeira gala de turismo de Sanxenxo, un evento no que se puxo en valor o compromiso do sector pola calidade, a excelencia e a sostibilidade. Un total de 55 establecementos e entidades dun total de 83 certificados recolleron o seu distintivo SICTET, que se renova de forma bianual. A gala estivo presidida polo alcalde. Cando unha persona, un empresario calquera, busca a perfección, consigo a mellor ser normal ou consigue triunfar. Se vos fijades no mundo, calquera da cultura, do deporte, dos negocios, as persoas que luchan polo mellor consiguen sempre triunfar. E iso que lle está pasando aos empresarios en Sanxenxo. Sanxenxo non vale polo que é, vale polo que é capaz de xenerar. E iso ten que ser unha labor entre todos, entre a administración central, a autonómica, a provincial e o propio concello. E se o facemos así, conseguiremos triunfar e con nosos fillos e netos teñan unha mellor calidad de vida. Con máis de 2 décadas como xestor deste distintivo, Sanxenxo lidera a excelencia turística como municipio galego con máis empresas adheridas ao Sistema Integral de Calidade Turística Español en Destinos. SICTET, uno de sus grandes éxitos es que ha logrado que haya un hilo, un hilván que une a diputaciones, comunidades autónomas, ayuntamientos, consultores, empresas, en un todo que ha ido conformándose con los años y que tiene una estabilidad muy grande, ¿no? Y esos atributos de unidad del sector yo creo que van a permanecer siempre, ¿no? A gala tamén asistiu o director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles, destacou a consolidación da calidade turística de Sanxenxo coa entrega destes 55 novos distintivos SICTET. Sin calidade, sin traballo, sin esforzo, pois non sería posible este éxito que ten este concello no eido turístico. Son 55 os distintivos que creo que se van a entregar hoxe nunha contorna que se achega case aos 100, a 83. A verdade que, Enrique, tienes que estar de acordo comigo que aquí hai un trabajo moi importante. Na mesma liña, a representación da Deputación de Pontevedra que participou no acto. Temos as Rías Baixas que vivimos nun sitio, como ben dicía, que é o paraíso. Isto non podemos perder de vista. Temos que mellorar moitas cousas, claro que sí, pero creo que somos un referente, seguimos traballando, entre todos vamos seguir a administracións, que temos que colaborar, estar todos xuntos, xunta, Diputación, concellos, e sobre todo as empresas privadas, que ao final son o motor que move todo isto. Na gala tamén se fixo entrega dos premios da 15ª edición do Degusta Tapas, cos que por primeira vez se distinguiron os establecementos das tapas gañadoras.